Bueno, facer unha referencia a como se desarrollaron os acontecimentos onte. Eu creo que foi moi emotivo e moi positivo poder celebrar sin maiores incidentes o acto máis protocolario que era o pregón, a lectura do pregón e a entrega aos Salmóns de Ouro. Decir que costa bastante entender o motivo polo que os grupos políticos da oposición non participan nos actos oficiais, non? Cando son actos que en representación do Concello de Estrada e o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego preferiron quedarse fora destos actos e non participar en eles. A verdade é que non lle vexo moita explicación, e debe de ser a primeira vez na historia desta festa que os representantes políticos, porque ao final están representando a todos os veciños da Estrada, non participan nun acto institucional, un dos actos institucionales máis importantes da Festa do Salmón. Eu creo que hai motivos para estar cos veciños, para defender as súas reivindicacións. Eu creo que todos compartimos parte dos criterios dos afectados polas preferentes, pero bueno, eu creo que o respeto institucional, sobre todo a festa, a trascendencia que ten os premiados, o pregoeiro e sobre todo a 40 anos de historia, creo que merece outro respeto e outra forma de actuar, non? Creo que foi un error e unha equivocación, e desde logo eu non o comparto personalmente, non? Comparto que despois o Bloque Nacionalista Galego se poña detrás dunha pancarta a insultar unha vez máis nun acto protocolario, tampouco comparto, non o comparto, non o entendo, non o xustifico de ninguna maneira, porque creo que a política pues, ten o seu ámbito de actuación, e creo que ademais, cando estamos intentando proxectar unha imaxe do noso concello, e desde logo cando estamos intentando poñer en valor un medio como é a Festa do Salmón para a nosa hostelería e para o noso comercio e para a nosa actividade económica, pois ver grupos políticos semi-radicalizados intentando desmontar unha festa como esta, pois, sinceramente, a mí me produce bastante tristeza, non? Alá a eles, alá ao Partido Socialista e ao Bloque Nacionalista Galego, simplemente decir que discrepo das formas nas que determinados grupos pois procederon a insultar e a descalificar co único objetivo de desgaste político, e eu digo, me solidarizo con aqueles que defenden os seus legítimos intereses, que defenden que son afectados e estafados polas preferentes e as subordinadas, me solidarizo e nos solidarizamos ao 100%, e meterán en contra aqueles radicales que intenten utilizar a violencia física ou verbal para intentar desgastar ou distorsionar a imaxe pública de calquer persona ou un acto como é a da Festa do Salmón. E, por desgracia, últimamente hai máis do segundo que do primeiro, non? E o podemos comprobar no acto deste domingo, que había bastante máis, tanto da Estrada como de fora da Estrada, do segundo que do primeiro. E iso a mí me produce bastante tristeza, pero non quere dicir que este goberno, os primeiros, os vai a seguir apoyando e axudando, e cos segundos, o teño que decir públicamente, que concesións as mínimas, non? Porque eu creo que a cada un hai que tratarlo como tratan os demais, e creo que ademais creo que estamos intentando ser transicentes. Me produce certa pena que ao final parece que os violentos son os que se levan sempre a fama en este tipo de cousas, e quedan en un segundo plano o importante realmente, que foi a participación, a festa, as persoas que pacíficamente expresaron a súa opinión, parece que quedan en un segundo plano, e o que copa a noticia é pois, os violentos, non? E a xente que a través do insulto, da descalificación e da amenaza pretenden conseguir algo. E eu, desde logo, xa lles digo que desa maneira, con este goberno, non o van a conseguir. E por o demais, pois, agradecer a todos os que participaron pacíficamente. Eu sei que eu falei con representantes da plataforma, tiñan autorizado e estaba falado a manifestación e un pouco que pretendían facer. Desde logo, tuveron o noso apoio, pero no que derivou esta manifestación e momentos nos que eu, tristemente, nos sentimos
bastante acosado, non? Por personas que ni siquiera respetaron a mínima área de autonomía personal, incluso chegando a invadir xa o ámbito personal con grabacións, con amenazantes, con vídeos, con móviles e encima de presionar encima de tal, cando creo que a actitude tanto da policía local, polo menos polo que a mí respete, a Guardia Civil, eu non quixe en ningún momento que ni me rodeara, ni me tocara tal, pero bueno, hubo persoas que pasaron o límite e bueno, eu quero reprochar públicamente esa actitude, non? Porque creo que non é xustificable en ningún caso e o que moitas veces dan ganas é, polo menos, o teu espacio vital que o respete, non? E eso non se produceu e, por tanto, hai límites que non se poden pasar e eu non me lo vou a tolerar, teño claro. Creo que eu teño a conciencia moi tranquila e eu a esos señores que pretenden radicalizarse non vou a tolerar. Creo que se aguantou, e eu teño que decir, estoicamente, e creo que ademais o noso comportamento deste goberno, por este grupo de goberno, foi totalmente apacible e soportando incluso, xa digo, pasar determinadas líneas roxas no día de onte, pero non creo que sexa, desde logo, de ninguna maneira tolerable, non? Nin admisible nun Estado de Dereito, e o critico públicamente, ademais, non? Que por momentos, xa digo, xa non é insultos, descalificacións, que eu teño que entender perfectamente, xa non é que intentaran dinamitar ou boicotar a festa por excelencia do Concello da Estrada, como así foi, xa non é solo a multitude, os centos de queixas que a mí me trasladaron os veciños que estaban dentro da carpa, discrepando radicalmente, claramente, en contra da actitude destes manifestantes, xa non é eso, senón é que non se respetou nin o espacio vital, ou por menos no meu caso, eu me sentín acosado por momentos por persoas que formaban parte desa plataforma, non? E desde logo me parece moi grave, non? Porque claro, calquer reacción que pudera ter eu ante eso hubiera sido un titular, non? Hubiera sido o alcalde da Estrada aparta ou desplaza a un manifestante, non? Pero sin embargo, non temos dereito nin a que se nos respete ese espacio, e eu o critico públicamente, non? E digo que me parece moi ben as súas reivindicacións, me parece extraordinario a actitude que tuvo unha parte da plataforma local da Estrada, incluso cheguei a falar con eles e querían facerse ver e visualizarse e fixeron con unha coherencia e un respeto total, e critico xa non só as plataformas de fora da Estrada que vienen a Estrada, sino critico tamén a algúns que parece que non se sinten representados pola plataforma local e se están radicalizando de unha maneira preocupante, non? E está claro que eu onte foi un día que eu creo que, bueno, pues, eu me levei unha sorpresa desagradable coa actitude de algún e, bueno, pues, cada un que asuma a súa responsabilidade, non? Pero está claro que nin nadie deste goberno vai a tolerar eso, nin da plataforma, nin de algún grupúsculo político radicalizado, non? Que está claro que eso non é democracia. E eu, no ámbito da democracia, o que queiran, fora dela. E, de feito, bueno, eu agradecí públicamente no meu discurso, ao inicio do discurso, a súa actitude, porque ata a entrada, digamos, ata a finalización do acto no teatro, me pareceu unha actitude bastante aceptable. Algúas cousas eu non as compartía, pero, bueno, bastante aceptable. Incluso saíronse dentro da zona que tiñan autorizada para a manifestación, pero, bueno, me parecía razonable. O que aconteceu despois da saída do teatro me parece injustificable e no camín respeta, no camín respeta, desde logo, de unha gravedade absoluta que cambia sustancialmente a forma de ver este problema, para min. Para min e para centos de veciños e de estradenses que estaban na carpa e que, desde logo, o que me trasladaban a min ou me transmitían a min era preocupación e indignación por a actitude destas persoas, non? Que en momentos cunha violencia preocupante.